I knew it was right, 'cause I keep making the same mistakes. How many hearts do I have to break? How can anybody love me if I don't love myself? If I don't love myself, how can I expect to love someone else? If I don't love myself, I gotta make a change. My heart's breaking all the time. Tell me what I gotta do just to get it right. So what I gotta do just to get it right. How can anybody love me if I don't love myself? How can anybody love me if I don't love myself? If I don't love myself. Si quieres que te quiera, cántame un mirar. Si quieres que te quiera, cántame un mirar. Encende a pedal, y te termame puñal. Encende a pedal, y te termame puñal. A miña porta levas mans para me abrir. A miña porta levas mans para me abrir. No centro do teu nome digo-te que sí. No centro do teu nome digo-te que sí. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Le, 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 Nos labios unha rosa pro meu carabel. Nos labios unha rosa pro meu carabel. Que se revolve en febre cando te vou ver. Que se revolve en febre cando te vou ver.
Bueno, que maravilla entrar nun escenario despois desta actuación maravillosa que fixeron Camaño e Ameixeiras. Moitas grazas. Bueno, presidente, autoridades, a todos os asistentes. Comezamos así este encontro empresarial sobre patrocinios do Xacobeo. E din os que saben disto que patrocinar un Xacobeo é algo así como facer o Camiño de Santiago, que ao principio pode facerse duro, non? Sobre todo xa sabemos en que momento, verdade? Pero despois que ano fai, repite. E por qué? Bueno, porque o Xacobeo é un evento único en moitos sentidos, xa non só pola imaxe nacional e internacional que proxecta Galicia cada ano santo, senón tamén porque, bueno, porque impulsa o turismo, porque dinamiza a economía de moitos xeitos e por iso e outras cousas a Xunta pois xa está traballando e planificando o Xacobeo 2027, bueno, pois casi un ano antes de que teña lugar. E se facades un pequeno repasiño comigo da importancia da boa planificación do Xacobeo, imos viaxar ata 1993. O Xacobeo do 93 supuxo un antes e un despois. Por qué? Porque foi o primeiro Xacobeo que se planificou dunha maneira integral. E seguro que moitos daqui tedes un pin na casa de Pelegrín, a que sí? Encheuse Galicia, hubo unha invasión de pins de Pelegrín, acórdome, había pins de Pelegrín nas solapas, nas gorras dos rapaces, o certo é que foi un exitazo e o Xacobeo 93 permitiu acadar cifras de peregrinos que ata aquela parecían inacadables. Foi algo moi importante, bueno, de feito, a día de hoxe ainda se venden obxetos do Xacobeo 93 de coleccionista e o certo é que forma parte, bueno, é xa unha icona cultural de Galicia, o símbolo de Pelegrín. Despois viñeron, bueno, pois o Xacobeo 99, o Xacobeo 2000, veu o Xacobeo 2004, e que foi o que demostraron estes anos santos? Bueno, pois que o Xacobeo xa non é só unha cousa da Xunta ou das institucións, senón que tamén é algo que abrangue as empresas e a sociedade no seu conxunto. E despois ainda chegou o doble ano Xacobeo, o 2021 e o 2022, que, bueno, isto xa sabemos, foi por mor da pandemia, e moitos dos que estades aquí tamén patrocinadores, seguistes apoiando o Ano Santo Compostelano e o Xacobeo incluso nos momentos máis difíciles, que iso tamén supuxo un antes e un despois. E, bueno, así chegamos a febreiro do 2026 no que a Xunta de Galicia vai presentar unha serie de medidas neste contexto da planificación do Xacobeo. Unha desas medidas é o plan de patrocinios, que é un plan que é o que busca? Bueno, pois busca incentivar, busca facilitar e busca tamén de alguna maneira agradecer e protexer a intervención privada, a inversión privada no Xacobeo. Despois tamén outras medidas pois son os impulsos, as axudas fiscais que se van facer e, bueno, e outra serie de medidas das que falaremos aquí neste escenario con xente moi interesante. Se vos parece, vounos chamar, porque do que se trata non é só de que o Xacobeo sexa un acto aillado, o Xacobeo 2027, senón que sexa que forme parte dun modelo económico e dun modelo turístico, bueno, que de alguna maneira siga dando froitos xa non só para as institucións ou para as empresas, senón para toda a sociedade no seu conxunto unha vez que pase o 2027. Así que, se vos parece, imos chamar a 4 persoas moi interesantes que veñan a este escenario para que nos aporten as súas visións complementarias que tamén nos van a facer un retrato poliédrico da importancia dos patrocinios e do Xacobeo dende o punto de vista das institucións, dende o punto de vista das empresas, da cultura e, por suposto, tamén da sociedade e incluso do deporte. Así que vou chamar a este escenario a catedrática da Universidade de Santiago de Compostela, María Bastida. Imos darlle un aplauso para que suba a este escenario con máis pulo aínda. Moitas grazas, María. A presidenta da Asociación Galega de Empresas Musicais, Patricia Hermida. O director de marketing de Estrella Galicia, José Cabanas. E o ciclista e director da proba O Gran Camiño, Ezequiel Mosquera. Bueno, pois moitas grazas aos 4 por estar aquí. Sí que quería empezar contigo, María, dende o punto de vista académico,
e económico, porque hai moita xente aquí da empresa, hai moita xente da cultura, da comunicación. Eu quería preguntarche que retorno pode esperar unha empresa que decida patrocinar, que decida axudar o Xacobeo. Bueno, bo día. A ver, dende un punto de vista académico vou non obviar, porque entón xa non falan meus compañeiros ni ninguén, que xa sabes como somos, non? Pero dende un punto de vista económico, empresarial, non, que penso que o que máis nos pode interesar, realmente o Xacobeo vai moito máis aló que apoiar un evento concreto, non? Aquí estamos a falar realmente dun marco estratégico que será retorno para as empresas, tanto en termos de marca, como de negocio, como de aprendizaxe. E por qué? Pois, en primeiro lugar, a ver, non podemos esquecer que o Xacobeo é un contedor de valores, de principios, moito interese e moita actualidade, por certo, non? Todo o que ten que ver coa tranquilidade, coa natureza, coa espiritualidade moitas veces, non? Bueno, pois coa sustentabilidade, con estas cousas que buscamos máis ou que están máis acordes coa sociedade agora mesmo, e, polo tanto, todos esos valores son os valores os que ti estás unindo a túa empresa, a túa marca. Eso necesariamente xera un retorno en notoriedade, en percepción de marca, en posicionamento, etcétera, etcétera, non? Por outra banda, ten un retorno importante tamén en termos de negocio, non? En termos económicos e comerciais puro e duro. Por qué? Porque non podemos esquecer que é un fenómeno que atrae públicos, que atrae xente, que, polo tanto, fomenta a demanda. Isto, a ver, non é ao mellor tan evidente ni tan a curto prazo como o primeiro, pero sí se va desenvolvendo, sobre todo máis sostible que outro tipo de impactos, non? E, finalmente, eu non quero pasar por alto o impacto estratégico e o impacto que ten para as propias empresas. É dicir, o Xacobeo, nomeadamente o plan que imos comentar, dá moitas oportunidades de chamar a portas, de establecer relacións, de establecer contactos, e, sobre todo, está moi dirixido a aprendizaxe, a innovación, a diversidade, e todo isto son aprendizaxes, son experiencias que as empresas interiorizan, non? Polo tanto, quizáis este é o punto seguido, é dicir, despois do Xacobeo, despois do evento, despois de todo isto, que nos queda? Pois nos queda todo isto que fai medrar as empresas, pero que fai tamén medrar o noso tecido empresarial e, dende logo, medrar a Galicia, non? Polo tanto, vai moito máis alá de ponerlo logo nun papel, é realmente construir un relato de marca, non? Ademais, nun escenario competitivo, nun escenario con unha exposición que non acontece todos os anos. Bueno, a parte na introducción falábamos do plan de patrocinios, que é unha ferramenta, unha maneira das administracións, en concreto da Xunta de Galicia, para coordinar, para organizar. Que é o que supón esta ferramenta? Porque non deixa de ser unha ferramenta. Sí, a ver, a gran diferencia, para min o punto de inflexión, é que realmente este plan non di os eventos concretos que se vai, non é unha programación pechada. Mais ben, se adecua máis a idea do marco de decisión. É dicir, o punto clave, non, dese plan de patrocinios é como se empeza a decidir agora. Non é isto que temos propoñer, non, nos imos decidir, hai uns parámetros de decisión, hai uns criterios que imos empregar, vos propoñédenos ofertas. Claro, facede propostas de eventos. Isto ten moitas lecturas, non? E moitas lecturas que, ademais, son incrementais, non? Unhas van reforzando as outras. En primeiro lugar, como estamos dicindo, é un marco estratégico de decisión orientado a que? A concorrencia. É dicir, se van a facer unha chamada a proxectos. Proxectos nos que as empresas teñen que poñer as súas ideas e poñer como van a viabilizalo, non? Por lo tanto, concorrencia competitiva e oportunidades en última instancia para as empresas. Unha programación, ademais, que vai deliberadamente ampla, non é casualidade. Non é que haxa música, que todos coñecemos os concertos, non é que haxa teatro, non. É que vai moito tipo de evento, musicais, de deporte, de exposicións, de teatro, de moitas cousas para que precisamente haxa moitas oportunidades. E haxa oportunidade de innovar e de presentar eventos diversos, non? Se busca, en última instancia, unha co-construcción plural. É dicir, se fai unha chamada a todos os sectores para que presenten e se co-construa esa programación da que todos imos disfrutar no Xacobeo, non? Por lo tanto, claro, son eventos diversos en tamaño, aquí caben os grandes eventos, pero tamén os pequenos, son eventos que nos que poden participar ou que poden deseñar aqueles operadores que levan anos e anos funcionando, pero tamén novas iniciativas e novas empresas que se creen especificamente para
contexto, plurais en localización, rurais, urbáns, precisamente tamén se busca esa dispersión territorial, e se busca, ou como resultado de todo isto, entre outras cosas, deberían de sair novas iniciativas empresariais, novas empresas, se queremos dicilo así, non? Por lo tanto, estes eixos, insisto, deste marco de decisión, bueno, pues, teñen todos esos resultados que, ademais, entre eles se retroalimentan. Outro punto que para min é particularmente interesante é o fomento da colaboración público-privada. É dicir, esta cuestión, esta forma de presentar, no que contribúan, no que colaboren empresas públicas, pero tamén, mellor dito, organizacións públicas, o capital público, pero tamén capital privado, tamén contribúe á dinamización económica e contribúe moi moito á eficiencia do uso dos fondos públicos. Se busca tamén, ou se intentará buscar os copatrocinios. Por qué? Bueno, pues porque cando un evento, cando un proxecto xa atrae investimento, non? Xa dis, bueno, pues xa están interesados, eso queras que non, pues é unha proba de compromiso e unha proba de movilización e de interese do propio proxecto. Por lo tanto, este outro eixo tamén de interese, non? En última instancia, aquí o que se está a perfilar pois é unha oportunidade seria, unha oportunidade profesionalizada e aberta de mobilizar capital público e privado. Unha forma de profesionalizar o patrocinio público, non? Con criterios de evaluación, con criterios de gobernanza moi claros que separan a coordinación, a avaliación, a execución, é dicir, son criterios moi próximos á lógica empresarial que, insisto, contribúen a esa eficacia e eficiencia. Por lo tanto, a mensaxe clarísima, oigan, aquí hai unhas reglas, hai unha previsión, hai unha avaliación, hai unha arquitectura ordenada e profesional, un itinerario, uns programas e unha medición, é dicir, un fomento da eficiencia do propio patrocinio. Pero dentro deste marco que dis, dentro destas normas, parece que de alguma maneira se deixa bastante marxe a creatividade das empresas a hora de suxerir eventos, actos para seren patrocinados no contexto do Xacobeo. Claro, incluso para seren apoiados no contexto do Xacobeo, non? Porque Seguro que hai moita xente que está aquí hoxe das empresas que lle interesa especialmente isto, non? Sí, por eso empecé, o sea, por eso a mí me gusta especialmente esa primeira, bueno, queda mal que diga que a mí me gusta especialmente o que eu diga, pero bueno, esa imaxe, non, de, oiga, isto non temos unha programación pechada e vostede métase no marco desta programación propoñendo, non, é dicir, oiga, nós temos unha idea, temos uns criterios, buscamos unha serie de cousas cos proxectos que queremos apoiar ou que queremos celebrar no marco do Xacobeo. Agora vostedes, que son os operadores, que son as empresas expertas, soas ou en compañía de outras, porque esta é outra cuestión, non? Cando se fala tamén, ou se tentará fomentar que, oi, ao mellor eu non chego porque non teño tamaño, porque non tengo experiencia, porque non teño capacidade, pero se nos unimos todos podemos presentar un proxecto de interese. Por lo tanto, todo eso fomenta, primeiro, que sexa moi amplo, que poidas tocar moitas teclas, non? Dentro dunha programación que sexa diversa e que poda chegar a moitos operadores. E logo tamén, xunto aos patrocinios, unha ferramenta importante son dúas palabras máxicas que se oíron, que son beneficios fiscais. Sí, beneficios fiscais articulados en forma de desgravación, sí. A ver, é verdade que esa panca está aí, que non unha cantidade menor, o comentábamos antes de entrar no evento, non? Porque, bueno, pues calquera cousa que contribúa a baixar a cuota de sociedades, o imposto de sociedades, mellor dito, bueno, pues as empresas claro que o teñen que recibir ben, non? Pero a min gustaríame dicir algunha cousa máis destes patrocinios. Mira, hai que esperar todavía, non, a ver se se agiliza ese procedemento que todavía non está concretado, pero o patrocinio funciona moi ben como motor de acompañamento, é dicir, temos un sentido, temos un investimento, facemos uns investimentos en promoción, en campañas de publicidade, cando eso vai orientado ao Xacobeo, eso, ademais de, que para min quizáis é o máis relevante, no? O impacto, o retorno, o posicionamento da marca e que por encima a factura fiscal te sae ben. É dicir, esa cantidade, esas contías contribúen a esas desgravacións nos límites que marca a lei, pero, insisto, como motor de acompañamento, como panca, son interesantes. Que ofrece tamén o marco que se está a propoñer ou que se está a pechar?
para min cousas que son fundamentais para as empresas. En primeiro lugar, seguridade xurídica, é dicir, que gastos son deducibles, en que condicións, cales son os requirimentos, esta seguridade xurídica a dá este marco. Non? En segundo lugar, a compatibilidade, é dicir, isto non é, non, como moitas veces vemos nas subvencións, oiga, se colle esta subvención, vostede non pode. Non, isto é compatible con outro tipo de ferramentas e con outro tipo de investimentos ou de gastos que podan facer as empresas. E sobre todo e ante todo algo que moitas veces non valoramos, pero que eu penso que é fundamental sobre todo para as empresas, non? Que é a planificación, é dicir, estes anuncios, este plan no momento en que este xa todo enriba da mesa, dá capacidade ás empresas de que planifiquen, e que planifiquen xa non os gastos e as campañas, que tamén, senón que planifiquen no marco do propio calendario fiscal. Polo tanto, por iso insisto tanto nesta capacidade, neste poder, no, de acompañamento que dá a planificación temporal, o encaixe e cumplir eses requerimentos. É dicir, o resumen de todo isto é, oiga, se vostede vai invertir, se vai gastar en comunicación, en propaganda, en publicidade, en responsabilidade social e corporativa, pois facelo neste marco permite multiplicar o retorno e, ademais, optimizar a factura fiscal. E que recomendación concreta lle faría a unha empresa que, bueno, que se este pensando participar no Xacobeo 27, pero que, bueno, pues que ainda teña algunha dúbida? A ver, será que pa diante sen pensalo sería moi irresponsable, non? Desde un punto de vista económico, pero, bueno, eu diría de varias cousas, non? Bueno, como patrocinadas e como patrocinadores. Aquelas que aspiren a ser patrocinadas, bueno, pues que pensen ben, que mediten ben, no? Porque a competencia, a concorrencia está moi ben, pero tes que ter capacidade de materializar e viabilizar, non? Porque compites con outros. Entón, eso pode xerar moita riqueza, pero antes de mover un lápiz, pensa ben, porque ademais hai tempo e hai marxe, non? A partir de aí, para os patrocinadores, bueno, eu penso que isto non debe de ser visto como un custo de patrocinio, non? Que moitas veces tendemos a pensar nesa liña, senón como un posicionamento estratégico nun escaparate internacional e nacional que non se vai repetir en anos, non? Unha oportunidade única para posicionarse e diferenciarse. En segundo lugar, diríasles que busquen coherencia, é dicir, hai moita amplitude de eventos, moita amplitude de proxectos, non? E, polo tanto, na medida que se poida aliñar, que se poida buscar esa coherencia coa túa imaxe de marca e co teu público, mellor, porque vas obter todavía máis retorno, non? Que se aproveite de arriba a baixo toda a arquitectura do plan, é dicir, están ben claros os criterios, por lo tanto, todas aquelas propostas que poidan combinar impacto económico, retorno social, impacto cultural, etcétera, van a ser mellor recibidas. Por lo tanto, hai que lelo ben, estudalo ben e aproveitar toda a arquitectura. E, finalmente, pues que, sobre todo para as patrocinadoras, potenciais ou reais, bueno, pues que senten, que fagan números tamén, non? E que pensen en todo o que obteñen, esos contactos, esa visibilidade, ese posicionamento, eses beneficios fiscais, e que o comparen con calquera outra acción de marketing e de publicidade, porque realmente... En canto ao retorno tamén. Sí, porque realmente o Xacobeo compite moi ben nese taboleiro, non? Entón, todo isto acompañado de algo que bueno, que anticipei antes, non chegue tarde. É dicir, é importante, non? Os proxectos terán máis encaixe, maior encaixe, canto máis os planifiques e os anticipes. Agora... Bueno, pero ainda estamos a tempo. Sí, home, sí, as portas do Ano Santo é un pouco máis complicado, pero agora imos ver. Moitas grazas. Bueno, queríalle preguntar tamén, bueno, falamos do eido económico, pero tamén queríamos falar do eido un pouco cultural. Patricia Hermida, que é a presidenta da Asociación Galega de Empresas Musicais, bueno, pola súa experiencia, moitos das empresas asociadas realizaron concertos ou promoveron concertos en anteriores anos xacobeos. Como foi esa experiencia? Bueno, realmente eu creo que prácticamente todas as empresas asociadas participaron nalgún xeito dentro das programacións do Xacobeo. O Xacobeo activa
a programación musical cunha gran intensidade e ben sexa dende o punto de vista de contratación artística, de logística, de infraestructuras que o tecido que forma parte da GEN foron convocadas e participamos nestes eventos. É certo que determinadas tipoloxías de empresas que xa tiñan eventos que estaban en marcha e que xa estaban pois con esa rodaxe orgánica víronse especialmente favorecidas polo feito de ter este respaldo a todos os niveis de Xacobeo e eses eventos creceron e se multiplicaron e se fortaleceron. Pero eu penso que o segredo está un pouco no que contaba antes María, non? A reflexión que podemos sacar todos xuntos agora e que é o que nos trae hoxe aquí a necesidade dese plan, precisamente pois por poder traballar con un marco temporal que garanta que todas as coberturas se están ofrecendo en termos económicos xustos, ter un marco que outorgue ás empresas unha garantía, unha seguridade de poder estar ofrecendo un produto, unha oferta, un concerto, unha proposta que realmente estea avalada e, sobre todo, pois ter un marco estable en tempo para poder traballar, porque está claro que cando as vontades público-privadas se unen, pois o resultado e a cultura e a música lanza resultados de xeito inmediato, non? Aí están os eventos que nos avalan. E para un promotor, que supón formar parte da programación do Xacobeo? Bueno, esa é unha pregunta que habería que facer a título individual, pero sen dúbida creo que o primeiro é para nós unha oportunidade de demostrar, de amosar toda a experiencia adquirida que levamos durante todos estes anos. Galicia agora mesmo está nun lugar privilexiado de consideración polo resto de profesionais en España e en gran parte polo enorme esforzo que se fixo dende ese fatídico, digo, polas circunstancias que o rodearon Xacobeo 21-22, que ti nomeabas antes. Aí houve unha aposta moi seria e firme por parte de Xacobeo e con unha continuación non sendo ano santo por fortalecer esa programación e todo ben dado de que nós non vemos os eventos única e exclusivamente como ese espacio de comunión, de reunión ao redor da música, sino que vemos esa oportunidade de demostrar realmente todo ese coñecemento adquirido e todo ese ecosistema completo que fomos construindo ao redor desa resiliencia ou desa capacidade que tivemos de resistir e de seguir amosando o que sabíamos facer. Pero creo que o segredo realmente está en que tanto a administración pública como a empresa privada estamos sempre tendo en conta o valor engadido que ten o feito de estar dentro dun paraugas tan amplio como pode ser Xacobeo, non? En moitos aspectos está claro que o retorno económico é medible, é moi facilmente xustificable, pero existen unha serie de circunstancias que rodean a estes eventos, a creación pois de sentimento de pertenza, o desenvolvemento do territorio, a identidade, esa identidade que agora estamos gabando dela, esa calidade, ese Galicia calidade que nos distingue do resto dos operadores en España e que está pois facendo esa marca de país que os productores e os elementos da cadea de valor da industria musical estamos defendendo. Bueno, un gran escaparate, non? De alguna maneira. Bueno, ainda dicía María, hai que planificar, estamos en febreiro do 26, pero non sei cales son as expectativas para este Xacobeo. A ver, hai tres grandes piares que son fundamentais para explicar esas expectativas. O primeiro é que formar parte do Xacobeo ao final é un recoñecemento institucional que a calquera programador, programadora ou evento sirvelle para darlle unha enorme visibilidade e ao final unha credibilidade, non, como desenvolvemento. Segundo, é, sen dúbida, ese apoio económico que supón o ser suxeito dun patrocinio que non é que poida realmente condicionar a determinados eventos, pero sí pode permitir a outros que se realicen ou a estes que xa existen e están consolidados a desenvolver unha programación máis arriscada ou con máis garantías ou o mellor a ofertar outro tipo de propostas que non poderían darse. É importante aquí sinalar que este marco nos permite desestacionalizar tamén a programación, que é algo que nos preocupa, que a concentración non sexa só nos concertos en verán ou nos festivais en verán.
Hai, ademais, outro punto importante que é esa visibilidade que bueno, ao final obtemos ao estar baixo unha programación tan global, con unha marca tan potente que leva tantos anos facendo as cousas ben, pero o máis importante é que a resposta pola nosa parte vai a ser moi positiva, estamos preparados, pero necesitamos efectivamente que este plan, como ben anticipaba María, sexa accesible, áxil, que sexa unha canle efectiva e que permita, como moi ben sinalaba, que tanto as pequenas propostas como as grandes que xa sen dúbida teñen que estar nese mapa, pois teñamos un acceso e unha garantía xurídica e de seguridade para as nosas empresas. Moi ben, moitas grazas. Patricia, agora quería ir con José Cabanas, director de marketing de Estrella Galicia. Dende a perspectiva do marketing e da comunicación empresarial, cal é ese valor diferencial que se produce ao apoiar un acto ou un evento no marco do Xacobeo? Bueno, penso que para calquer marca que defende con orgullo a parte de orixe, formar parte deste acontecemento ten un valor fundamental. No noso caso, que Estrella Galicia non somos sospeitosos, levamos o orgullo patrio no apellido da marca, falamos de Estrella Galicia, bueno, o noso impulso que está detrás deste movimento ven desde a orixe, desde o nacemento da empresa en 1906. Sucesivamente en múltiples xacobeos, e levamos moitos anos, moitos eventos detrás desto, eu penso que ten unha doble vertiente, non? Falabas das expectativas e falabas un pouco por que estamos aí. No noso caso ten moito que ver ca terra, ten moito que ver co desenvolvemento de que se Galicia é grande, as empresas que estamos aquí vamos a ser máis grandes. E a función principal dun evento desto, que se falaba dunha ferramenta, tal, penso que forma parte do corpo das empresas. É unha ferramenta que ten que cumplir, eu penso, con dúas cousas. O primeiro, e xa se falou antes na mesa, o primeiro ten que ver cos valores orixinarios de cada un de nós. Como é o galego en Galicia, como se comporta o galego na España, na nosa nación, pero tamén como se comporta o galego no mundo. E poñer a Galicia no mundo é unha das facetas importantes que este evento eu penso que ten que facer. E iso trae economía, trae xente, trae tal. Pero despois ven a segunda parte, que é o efecto amplificador, que se falou tamén, que é esa parte de incentivo fiscal. Esa parte de axuda económica a que isto sexa máis grande. O primeiro nexo é un nexo emocional, o segundo nexo é un nexo mercantil, pecuniario e de amplificación a través de todas as ferramentas que as empresas, e non só Estrella Galicia, no meu caso, presido a Asociación de Marketing de Galicia, e ali temos 200 empresas que están constantemente a buscar cousas que fagan dos seus negocios máis fortes. O arraigo na terra, principalmente sectores moi importantes, como o agroalimentario, o sector servicios, o sector turístico. Unha cousa na que nos empuxamos moito, e facendo a comparación con España, que é ineludible. En España o 15%, o 14% do PIB ven do sector turístico. E Galicia é moi próximo, aí estamos entre o 13 e o 15%, máis ou menos está aí, pero hai unha diferencia bestial entre como funciona o sector turístico en España e como debe ser o sector turístico galego, que solamente en termos de perfil do turista que ven e o que ven a facer é radicalmente distinto. Nos cando imos por aí adiante, Galicia e España sí, pero é unha España diferente, é unha España que non ten nada que ver, ten un elemento de diferenciación moi potente. E hai marcas como Xacobeo, como Galicia Calidade, que teñen que traballar para ser distintos a todo o resto que ten a nosa España querida, que isto non é unha luita de quen é millor e quen o está facendo. Son perfiles que pasan cousas diferentes. E participar deste evento para as marcas nosas moi arraigadas no territorio é crítico. Moi ben, falamos da economía, falamos da cultura, falamos da empresa. Queríalle preguntar tamén a Ezequiel Mosquera, ti organizas unha das probas máis míticas, a proba do Gran Camiño, unha proba de ciclismo, e quería preguntarche, que aportan probas como estas, probas deportivas no contexto do Xacobeo? Eu creo que dentro daquelo que representa o ciclismo, non? E que nós estamos orgullosos de representar é, sobre todo, visibilidade, non? Nos levamos anos xacobeos, non? Nos levamos xacobeo sempre, non? Porque nacemos como dende o inicio
tentamos crear un nome o suficientemente sólido, potente, neutro, como para facer marca e ao mesmo tempo suficientemente identificativo, evidentemente identificativo ao Xacobeo ao Camiño de Santiago, non? Dentro dun deporte que, como todos xa saben, que cada vez máis está máis focalizado a turismo, a estrategias turísticas, máis que o propio deporte en sí, non? Un deporte moi costoso de producir en moitos ámbitos, non? A diferencia dos concertos, que dá moito traballo, seguro. Pois eu sempre reparo no Son do Camiño o tempo que teñen ali montando estructuras tremendas, non? Nos temos que facer algo deso en menor escala, en salida, en chegada, e o día seguinte en outro sitio, non? O que xa está montado en Ferreira de Pantón, mañán ten que estar montado en Pontevedra, por poñer un exemplo, non? Aloxar un montón de xente, 700 persoas todos os días, unha produción audiovisual que é moi costosa, hai que mover helicópteros, hai que mover avións, hai que mover unidades móviles, pero todo eso xunto, todo eso conxunto, crea pois esa capacidade que tes de enseñar territorio, non? Que algo, un valor moi importante do ciclismo é que moitas veces nos quixemos escaparnos desa normalidade que había de Volta A, Tour D, Clásica D, e asociarnos a un elemento tan potente que é a columna vertebral de casi todo o que representa o turismo en Galicia e a cultura en Galicia, non? E a partir de aí, non? Vender país, vender territorio, como digo os meus compañeiros moitas veces, non? Cando estamos falando do tema estos son 4 señores que corren en bici, pero o outro evento é o importante. Aquí focalizamos na cultura, no Camiño de Santiago, que tamén nos reporta a nos marca, non? Nos ofrecemos, nos enseñamos, chegamos a 170 países durante 2 horas con audiencia de alguma maneira garantizada, que calquer outro se buscas calquer outro medio de difusión desas 2 horas por outro medio en tantos países é incalculable, o sea, sería inviable de facer, non? Pero claro, eso tamén, este relato diferenciador, este relato cultural que fai diferente o Gran Camiño, que non sería así se fose, por exemplo, Volta Ciclista a Galicia, que con todo o que representa, non? Entonces, toda esa maridaxe de Xacobeo, Camiño de Santiago, cultura, patrimonio, territorio, asociado a un elemento tan visual e tan plástico, un deporte tan paisaxístico como é o ciclismo, crea unha explosión que nós estamos orgullosos de explotar, porque o Camiño tamén nos reporta a nos ese elemento diferenciador. Bueno, pois moitas grazas aos 4, non sei se queredes remarcar algún elemento que vos quedara sin decir, ou queredes facer un epílogo final sobre algo. Penso que está todo dito. Quizás un pouco a expectativa en canto a programación, que se falou moito, sexa que sexamos capaz de ofrecer unha experiencia xacobea no ano 27 que poña a Galicia, que sexa capaz de atraer a un porcentaxe amplo deses 100 millóns de persoas que venen de turismo a España, e que poña a Galicia nun nivel superior desa experiencia fora do contexto donde se move o sector. Moi ben, bueno, pois moitas grazas aos 4, podedes sentarvos por estas achegas tan valiosas. E grazas por aportarnos a vosa visión. Bueno, preséntanse estas medidas, temos esta charla xusto hoxe, que é día 3 de febreiro. É unha data moi sinalada non só por estar falando da planificación do Xacobeo, sino porque Media Galicia está celebrando, sabédelo, o San Brais, sobre todo na zona do sur, que, por certo, estarán agora mesmo a golpe de Furancho, pasando ben,
o San Blas sabedes que é un santo que é protector das gorxas. E isto hoxe vennos moi ben, porque falar do Xacobeo 27 require dunhas gorxas potentes, dunhas voces firmes e, sobre todo, dunha visión clara, que é a que nos vai aportar o vídeo que imos ver a continuación. Cada vez máis preto, o Xacobeo 2027 preséntase como un acontecemento chamado a traspasar fronteiras físicas e emocionais. Con paso firme, Galicia avanza na súa preparación para volver situarse no centro do mundo. Un proxecto colectivo no que conflúen identidade, turismo, cultura e desenvolvemento sustentado en valores compartidos. Porque o Camiño de Santiago non é só unha ruta, é encontro, acollida, solidariedade, un camiño que respecta o patrimonio, o territorio e as persoas. Son estes valores os que inspiran o traballo da Xunta de Galicia para un Xacobeo 2027 que fale da nosa terra e da nosa xente. Un Xacobeo que só é posible desde a colaboración entre administracións, entidades, empresas e sociedade, todas facendo o camiño na mesma dirección. O Plan Director de Patrocinios do Xacobeo 2027 achega orde, transparencia e facilita a participación do sector empresarial cunha programación diversa e con proxección internacional. A Xunta activa beneficios fiscais para as empresas e abre tamén o proxecto á participación da cidadanía, aos concellos e ás asociacións. O Xacobeo 2027 é unha oportunidade para consolidar un modelo turístico sostible, equilibrado e respectuoso co que nos fai únicos. Un escaparate de Galicia calidade aberto ao mundo. Bueno, este, sen dúbida, é un proxecto ambicioso, é un proxecto ilusionante, non só para a administración, senón tamén para as empresas e para a sociedade galega. E agora vai nos dar máis detalles o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda. Bueno, moi bons días a todos e moitísimas gracias en primeiro lugar por acudir de xeito masivo a este chamamento que fixo a Xunta de Galicia e donde intentamos que, cando menos, os que consideramos que sodes máis representativos do que aquí estamos falando, estiverades neste pistoletazo de salida e que hoxe empeza todo. Queremos, como xa se dixo, traballar con tempo, tampouco con demasiado tempo, porque xa hai que facer moitas cousas neste ano 2026, pero con tempo dabondo para facer as cousas ben. E acabamos de pechar os datos turísticos, estadísticos, datos do INE, do Instituto Nacional de Estadística, por tanto, datos de toda España que despois desglosan, ni siquiera son datos da Xunta de Galicia, tamén os temos e tamén son coincidentes cos que onte coñecimos. 8,9, 8,8 altos, 8.900.000 prácticamente de visitantes o ano pasado. Viñamos de unha tendencia crecente, pero dunha progresión enorme. Antes do ano 20, antes da pandemia, que é certo que todo cambiou, en isto moito máis, o obxectivo eran 5 millóns. E nos parecía un obxectivo ambicioso, realizable, pero con moitas dificultades. E estamos a un ano do Xacobeo, insisto, datos do ano 25, en prácticamente os 9 millóns. E vou dicir unha cousa que digo sempre, non nos obsesiona un número, e non creo que sea o máis importante, pero tamén ten a súa importancia e, sobre todo, é un indicativo da tendencia do que está pasando e do que podemos facer. E, polo tanto, se quedamos ás portas do ano anterior, o Xacobeo 27, que ten que ser o gran ano de Galicia, sempre os Xacobeos son os anos grandes de Galicia, o ano de expoñernos, o ano de chamar a todo o mundo, o ano da imaxe de marca potente por antonomasia,
temos unha base fantástica. E xa sabemos aproveitar, multiplicaremos todo o que conseguimos a toda agora. E non só é turismo, por suposto, que é unha parte moi importante, se acaba de decir aquí, 12, 13, 14% do noso Producto Interior Bruto. Iso hai que consolidalo, hai que milloralo, hai que mimalo, pero tamén é moitísimo máis. É o que decía antes, que nos expoñemos o mundo, que queremos decir a todo o mundo como somos, presumir, ese eslogan Galicia Calidade resume todo e creo que todo o mundo o entende. Como facemos as cousas, desde como facemos un automóvil ata como facemos unha cerveza, ata como facemos o audiovisual, como facemos a música, como escribimos novelas, como escribimos nos periódicos, como funcionan os servicios públicos, todo eso é Galicia Calidade. E, polo tanto, esta oportunidade queremos aproveitarla entre todos e por eso estamos aquí. Creo que se explicou perfectamente, non me quero nin alongar moito, nin entrar en detalles que, primeiro, quedaron bastante ben apuntados por todos os que acaban de falar, e segundo, como estamos facendo isto ao principio do ano, tenemos tempo de resolver todas as dúbidas. Este é un chamamento a todos os que tedes que participar, cada un coas súas responsabilidades, as súas competencias e as súas posibilidades tamén. E, por suposto, que a Xunta de Galicia ten que facer a súa parte, fundamental, ten que coordinar e ten que poñer recursos, e imos facer as dúas cousas. O resto das administracións tamén, aquí hai alcaldes, está o presidente da Diputación de Pontevedra, imos facer un chamamento a todas as administracións, porque creo que todas están interesadas en que isto salga ben e poden ter moitos beneficios. E facemos un chamamento a quen realmente ten que ter o protagonismo, que son os patrocinadores e os patrocinados, que incluso poden coincidir, porque pode haber patrocinadores que veñan cun proxecto xa definido e que, polo tanto, queiran metelo nese paraguas grande que vai ser o Xacobeo. Pero tamén pode haber moitos patrocinadores interesados, porque aquí xa se explicou o retorno evidente que ten, e eu agradezo e ao mesmo tempo aproveito desde ese atril para meter prisa, quédanos todavía pechar definitivamente o proceso para poder empezar xa os efectos fiscales e o proceso de selección que supón o Xacobeo, pero temos moitas ventaxas. Nos foron concedidas un ano máis, por tanto, eu teño que dar as gracias porque foi unha decisión dun ministerio e o que pido é que isto se concrete canto antes para poder empezar. E creo que os que foron patrocinadores xa noutras ocasións, dende ese lonsano Xacobeo 93 que todo explica e desde o que todo partiu, ata o que imos ter no ano 27, non creo que houbera, pode haber algún, non o sei, pero non creo que houbera ningún patrocinador que dixera que foi unha mala idea meterse neste paraguas e aportar o seu esforzo a través dun patrocinio para que todo isto tivera éxito. Por tanto, é un chamamento a todos eles, os que xa foron, un chamamento agradecido e un chamamento aos que queiran ser. Abrimoslle os brazos a todo o mundo que se queira meter, os galegos e os de fora que teñen intereses en Galicia ou ni siquiera en Galicia, porque o Xacobeo ten unha proxección a día de hoxe universal. Chega xente de todos os continentes, de Australia, de Estados Unidos, de Asia. Por lo tanto, todo o que se faga en todas partes vai ter repercusión e lle pode interesar a moita xente cun foco moi amplio. E, por suposto, a todos aqueles que teñan un proxecto e que legítimamente aspiren a ser patrocinados porque creen que bo, porque creen que entra no que estamos falando aquí, porque creen que pode contribuir ao proxecto común, todos caben tamén. E por iso diseñamos un sistema que, insisto, iremos explicando, non é cuestión, o apuntaba María Bastida, non é cuestión de explicarlo aquí, pero un proxecto pensado para non deixar a ninguén fora e para ser o máis xusto posible. Porque probablemente haxa máis proxectos que capacidade para facelo. O gallá que non, o gallá que haxa moitísimos patrocinadores e o gallá que poidan entrar todos os que queiran ser patrocinados. Pero se non fora así, o que queremos ser o máis xusto posible. E creo que o interese común é que se seleccione o millor, o que máis retorno teña, o que máis se identifique con todo o que queremos facer, o que máis fale de Galicia, o que máis fale do Xacobeo. Por lo tanto, é o que queremos poñer en marcha. Xa digo que hoxe empeza todo. Hai un montón de cousas máis. Repetiremos o programa, creo que foi unha magnífica idea,
do último Xacobeo 21-22 de intentar levalo a todos os concellos de Galicia, 313 con pequenas actividades. Aquí estamos pensando dende os grandes eventos que ten que habelos e que son tamén marca Xacobea ata os máis pequenos, que chegan aos recunchos máis pequenos e que teñen cabida tamén perfectamente, que poden ser financiados e amparados. Todo. E, dende logo, Galicia, primeiro obxectivo, e a partir de aí hai un montón de obxectivos. Todo o mundo é obxectivo, porque esperemos que nos visiten persoas de todo o mundo. Por lo tanto, eu o que vos pido é que se fomos capaces de facer no ano 93, cando ninguén non é a palabra, pero moi pouca xente creía en que isto fora posible, en que isto que temos agora, que parece increíble pensando como empezou e cando empezou, que estes efectos é moi pouco tempo, algo máis de 30 anos, agora estamos ás portas de facer algo moi grande. E fomos avanzando, e fomos cada ano aprendendo cada edición do Xacobeo do que había que facer, e aproveitando os anos entre Xacobeo e Xacobeo, que foron moi variables, para que cando chegara o momento, facelo o mellor posible. E o último Xacobeo non foi sinxelo en absoluto, un Xacobeo salindo dunha pandemia, con moitos efectos da pandemia mentre se celebrou, e ainda así se batiron récords a todos os efectos. E, polo tanto, eu que agardo que o 27 sexa un Xacobeo pleno, aí podemos facer moitísimas cousas. E o que fagamos vai depender de todos nós. Todo o mundo ten que falar deste Xacobeo 27 dentro de moitísimos anos. E imos ter varios seguidos, e isto ten que ser o principio de moitísimas cousas. E o principio de moitísimas oportunidades. E é certo, estamos de moda, teño que decirlo. E o sabedes todos. Hai moitísima xente que nos mira con simpatía, con ganas de vir aquí, con curiosidade, con ganas de facer moitas cousas. E non só xente que temos máis ou menos cerca, e que ainda así nos está descubrindo, xente que está moi lonxe, e que o mellor ata hai non demasiado tempo nin siquiera escoitar a falar de Galicia. E agora nos mira con moitísimo interés. E o que se faga aquí no ano 27 vai servir para os anos seguintes, para todo, dende o que quere vir aquí a pasar unhos días, ata o que quere vir aquí a establecerse e o que quere vir aquí a invertir, a veces en sitios moi lonxanos. Isto é un motor de atracción, isto é un elemento tractor, como se di agora. E que salga ben depende de todos nós. Por lo tanto, empezamos o que nos ten que levar a un ano pleno, ano que ven, pero que ten que empezar este ano. Este brao xa ten que ser un ano de Xacobeo pleno. E o ano 28, porque os efectos fiscais e os beneficios e as actividades patrocinadas en principio van durar tamén algúns meses do ano 28, ten que ser unha continuidade. Ao final ten que ser un todo. E ten que ser unha cousa boa. E eu creo que vai ser, sinceramente. Por lo tanto, remato agradecendo esta presencia que me parece un magnífico sinal. Agradecendo o interese de moitos patrocinadores xa con experiencia nos patrocinios e algúns que se queren incorporar que se están mantendo contactos con nós e preguntándonos cando pode empezar todo isto. É un magnífico sinal de que poden vir cousas moi boas. Agradezco o interese de moita xente que xa ten en mente proxectos e está esperando a ver como pode materializalos, e iso necesita recursos económicos e, por tanto, aquí temos unha enorme oportunidade. Temos unha oportunidade que non teñen en ningún outro sitio de España. Temos unha ocasión que quixeran para eles, sin duda, calquera outra comunidade autónoma do noso país e outros moitos territorios de outros países. Pero a temos nós e, por lo tanto, imos aproveitala. Hoxe empezamos, o gallá que daqui salgan magníficas ideas, xente moi xenerosa patrocinando e tamén pensando que iso lle vai no seu interese, e o gallá que todos, cando todo isto remate, salgáis contentos e dicindo que valió a pena. Moitísimas gracias. Moitas grazas, presidente. Bueno, pois imos ir pechando xa este acto. Falamos moito do Xacobeo, que é imaxe, que é economía, que é turismo, pero todo eso non sería posible se en Galicia non tuveramos a grandísima sorte de ter unha fonda historia e pegada cultural, da que as artistas que van tocar a continuación, a pesar de seren moi novas, xa forman parte. Antía, Camaño e Ameixeiras.
cousas hai no mundo que revolven o sentido. Amar é non ser amado, querer é non ser querido. Se me queres amarada, se non regálate ben, e o mundo vai che ben largo, non falta quen queira ben. Si quieres que te lo diga, y cantando te lo diré, cantando tú me amores, cantando olvidaré, cantando tú me amores, cantando olvidaré. Si quieres que te lo diga, cantando te lo diré. Cuando me aprieta o zapato eu ben o sei alargar, e como te suben querer e tamén te sei olvidar. E un día por te ver e abría 7 ventanas, e agora por te non ver e todas las teño pechadas. Si quieres que te lo diga, y cantando te lo diré, cantando tú me amores, cantando olvidaré, cantando tú me amores, cantando olvidaré. Si quieres que te lo diga, cantando te lo diré. Polo sol mándote cartas, pola lúa novidades, polas estrelas do ceo, guapo vai te regalar, guapo vai te regalar, guapo vai te regalar. Graciñas polo convite, un placer estar poñéndolle música a este acto. Bailar de lunxe, bailar é aire, non hai como estar bailando solto. Atopámonos cos ollos aire, van mirándose no espello os corpos.
Bueno, moitas grazas a Bela e a Antía, que maneira máis bonita tamén de rematar este acto. Lembrarvos os asistentes que agora hai un aperitivo na planta baixa e darvos as grazas a todos e a todas por vir e por formar parte deste día.